igual que toda a miña familia. Outro día, cando lle comentei a miña nai que estábamos a facer este debate na clase oratoria, ela recordou con nostalgia como era a cidade de Compostela nos anos 80, cando ela era nova. Contoume algo que me fascinou, porque contrasta moito coa miña xuventude. Miña nai contoume que todos os venres baixaban ata a zona bella de Santiago, a facer as súas compras na Praza da Base. Despois ian dar un paseo e paraban na mercería de Esté, a mirar os escaparates. Xusto ao lado estaba a librería Vetusta, onde tanto lle gustaba mercar as últimas novedades literarias. Se seguía percorrendo as ruas de Santiago, atopábase co comercio Lola, que vendía pan e doces, ademais de frutos de Arturo, onde sempre repelaba as súas frutas. Hoxe, cando percorro as rúas da zona bella de Santiago, o que me atopo son figuras, punchas, imáns e postais como recordos que levan os turistas. Esta historia foi a que nos levou a min, Noa, a Elia, a Nico e a Diana, xunto cos compañeiros e compañeiras que nos acompañan dende a bancada, a considerar que a masificación turística é un problema. Antes de nada, que é a masificación? Segundo a Real Academia Galega, é o acto de facer multitudinario e decir masivo algo que non o era. Pensemos na Galiza de antaño. Realmente había esta masificación? Tras comentar esta anécdota, quisemos informarnos de se a percepción das nosas familias era real. Efectivamente, atopamos unha noticia de Onda Cero na que se contaba que o concelleiro de Urbanismo de Compostela, Iago Lestegas, afirmaba que hai cerca de 100 tendas de recordos só no casco histórico, o que supón entre o 30 e o 60% de locais desta zona están ocupados neste sector. Comentamos os datos e preguntámonos por que podía acontecer isto. Inmediatamente pensamos en moitas vivendas da zona bella de Santiago que están en portais como Airbnb e Booking, plataformas de aluguer vacacional como todas e todos sabemos, o que nos levou a pensar que cada vez os cascos históricos están perdendo a poboación local. Quixemos saber por que e buscamos información, mas parecía que non estaba realmente claro, pero hai dous aspectos fundamentais. A falta de comercio e proximidade dificulta a vida en determinadas zonas, e a ausencia de poboación local, que é a que frecuenta o comercio local, implica que este último sector acabe por desaparecer. Seguimos maquinando na cuestión. Hai algún outro factor que poda influir na perda de poboación local nas cidades? Entón, recordamos que o 2 de novembro prácticamente todos os nosos compañeros e compañeiras da clase sumáronse ás reivindicacións do sindicato de estudiantes que reclamaban un prezo digno para poder acceder a unha vivenda. Isto podería ter relación co tema que estamos a tratar, pois consideramos que sí, porque ante o aumento de vivendas turísticas, o número de vivendas para os locais redúcese e, por tanto, o seu prezo aumenta. Estou vos poñendo o caso de Santiago, porque é o que nos queda máis preto, pero esta situación pode verse perfectamente noutras zonas de Galicia, como pode ser Sanxenxo, Vigo, A Coruña, a Mariña Lucense, etc. Por tanto, sí, podemos afirmar que a masificación turística é un problema en Galicia. Só abonda por comprobar os datos de visitantes cos que contamos. 8 millóns en 2023, unha cifra verdadeiramente alta, tendo en conta que Galicia ten 2,7 millóns de habitantes aproximadamente. Xa fomos indicando algúns dos argumentos que imos empregar ao longo do noso debate, que imos sintetizar a continuación, ademais de engadir algún máis. A perda de identidade cultural, principalmente por esa perda do comercio local e o desplazamento da poboación autóctona, homoxeneizando a oferta cultural en lugar de promover a preservar a cultura e tradicións locais, provocando que as nosas rúas, cidades e vilas deixen de ser espazos de convivencia cohesionados para ser meros espacios de tránsito para que nos visitan. O impacto na vivenda é a simplificación.
baseándonos en datos e a nosa propia experiencia, tal como acabo de contaros previamente. A presión sobre as infraestructuras e servizos públicos como transporte, saneamento, seguridade, etc. Impacto ambiental e sostenibilidade que produce a masificación en canto aos residuos e consumos de recursos naturais, afectando aos ecosistemas e espazos. Para finalizar, gustaríame retomar a anécdota coa que comecei a miña intervención, xa que espero que cando eu sexa maior e vai a pasear polo casco histórico da miña cidade, poida volver a ver as rúas cheas de comercio local e recuperando a nosa identidade. Sen máis pola miña parte, despídome de todos vos. Moitas gracias pola vosa atención. Mencionar que tedes un aviso que vos estedes do tempo vixade o tempo para as próximas intervencións. E nada, damos paso ao encontro. Recordades este cartel? Colocou nun bar de Oleiros este verán, anunciando que fechaba nada máis e nada menos que no medio do mes de agosto, en plena tempada turística. A noticia chamou moito a atención e realizouse de tal maneira que desatou un forte debate en todo o Estado. Mesmo a Real Academia Galega lanzou a súa teoría sobre o orixe do termo e aclarou que aparece xa nos anos 70. Pero hai que matizar que o emprego deste termo fai referencia á suposta mala educación de algunhas persoas visitantes, que para nada ten que ver con masificación turística. Pero non é iso que nos importa aquí. Do que queremos falar agora é das exageracións en base ningunha, que a difusión polas redes sociais axuda a crear determinados fenómenos. Bo día, eu son Sofía e formo parte do equipo Surfistas da Lingua de Alfredo Brañas de Carballo. Estou aquí para defender que en Galicia non existe un problema de masificación turística, baseándome nos seguintes argumentos. O primeiro, que os problemas provocados polo turismo son puntuais e sofren unha magnificación exagerada. O segundo, que o problema está na mala educación, non na masificación. E o terceiro, que o turismo non é o responsable da suba do prezo da vivenda. Ben, imos volver aos nosos dous primeiros argumentos, os cales imos a defender con dous exemplos. Como primeiro caso, temos o bar de Oleiros e os xa famosos fodechinchos. Vista a actitude que tomaron os responsables do local, podería parecer que estaban ante unha situación insostible. E non o poñemos en dúbida, non o sabemos. O que sí podemos afirmar é que estivemos investigando a procura de máis noticias na mesma área xeográfica para comprobar se realmente era un problema xeneralizado. E a verdade non atopamos ninguna outra. O que demostra que sí, existen problemas puntuais creados polo turismo. Pero neste caso, ni sequera son achacables á masificación, senón a mala educación de algunhas persoas. Despois, está o problema da masificación, da magnificación, que ten lugar cando este se difunde a través das redes sociais. Neste caso, en Oleiros axudou a difundir unha falsa idea de masificación, cando comprobamos que na súa comarca é un caso illado. Da mesma maneira, casos illados en outros puntos da nosa comunidade axudan a crear a falsa sensación de que a masificación turística é un problema en toda Galicia. Ben, queremos deixar claro unha cousa. Nós non negamos que haxa problemas de molestias puntuais creadas polo turismo. O que pensamos é que esas molestias e problemas puntuais son en moitos casos moito máis atribuibles a conductas incívicas dunhas poucas persoas que unha verdadeira masificación. Imos con o noso segundo exemplo. Temos unha iniciativa polémica do turismo que alcanzou moita notoriedade. A iniciativa cidadá Compostela Resiste. A cal é basicamente un perfil en Instagram que se dedica a difundir fotografías e vídeos de actitudes incívicas protagonizadas por turistas a súa chegada á zona bella de Santiago. O primeiro que queremos facer notar é que isto se centra nunha problemática que se dá nunha zona moi concreta da cidade, non en toda a cidade, que tampouco é moi grande, que digamos. E o segundo, que se botamos unha ollada ao contido que difunde Compostela Resiste e a cales son as súas reivindicacións, veremos que a maior parte delas referense a conductas incívicas, como grandes grupos que entran cantando a berros ou xente que acampa en zonas históricas. Pero é iso masificación? Non. Iso que é mala educación e falta de respeto por parte da veciñanza. Imos usar unhas declaracións da persoa que promoveu Compostela Resiste para axudarnos a enfiar o último dos nosos argumentos. O turismo non é responsable da suba do prezo da vivenda. Ben, a parte do rechamante do titular, queremos resaltar este fragmento que aparece en pantalla.
Vale, é importante fixarse ben nos detalles. Tendo en conta a data de entrevista, a queixa que se fai é da suba do precio do alugueiro desde 2019. Pois ben, sabíades que desde 2017 non aumentaba o número de vivendas turísticas en Santiago, posto que o goberno municipal daquel momento deixou de conceder licencias para este tipo de estabelecementos? O informe do Instituto Nacional de Estadística sobre o crecemento das vivendas de uso turístico aportanos algúns datos interesantes, que son que neste aumento generalizado de vivendas de uso turístico hai dúas excepcións: Barcelona e Santiago de Compostela. Nos datos, vemos como en Vigo e a Coruña aumentaron as vivendas de uso turístico, e sí, aumentou o prezo dos alugueiros. Pero, sen embargo, en Santiago de Compostela, a pesar de baixar o número de vivendas de uso turístico, tamén aumentou o prezo dos alugueiros, incluso máis que en Vigo ou a Coruña. Polo tanto, podemos concluir que onde máis subiu o prezo da vivenda é xustamente onde non aumentaron as vivendas de uso turístico. E que nos di isto? Pois que as causas de diferentes problemas como o prezo da vivenda ou a conflictividade social hai que buscalas noutro lugar, non no turismo. E con isto acabamos a nosa argumentación inicial. Moitas grazas. Ola, son Sofía e son a refutadora do equipo que está a favor de que a masificación turística é un problema inevitable. Para empezar, gustaríame expoñer algúns argumentos polo que creemos que este problema é real. Para empezar, unha masificación turística supón o desgaste e o destrozo do medio rural. Para empezar, unha masificación turística vai producir máis gasto do medio e vai provocar desperdicios en edificios, en rúas e bosques e vandalismo en importantes lugares históricos, como é o caso principalmente das pintadas das pedras da catedral que podemos ver aí, que foron pintadas por uns turistas o ano pasado. Despois, tamén quero recalcar a sobrepoboación. A sobrepoboación é un problema moi importante, sobre todo nos meses de verán, xa que as nosas praias enchense de turistas que venen a buscar un clima máis agradable. Os povos e cidades, con monumentos, rúas e praias, vanse ver ateigados con xente e van chegar ao límite da súa capacidade. Simplemente hai que mirar estas fotografías das playas ou ata de unha rúa de Santiago, está ateigado, non se pode respirar, non se pode camiñar tranquilamente. Despois tamén, unha masificación turística supón a perda da autenticidade do lugar, xa que os lugares estánse transformando masivamente, convertíndose solo en lugares con obxectivo económico. Se tú camiñas por unha rúa de Santiago hoxe en día, ves unha tenda de souvenirs coa camiseta de Recuerdo del Camino e unha puncha, e das dous pasos vas a outra e ves a mesma camiseta coa mesma puncha. Xa non hai tendas para a poboación que vive ali. E máis, pouco a pouco, prodúcese a perda da poboación autóctona, porque xa non está cómoda no lugar no que vive, xa non ten espazo, xa non ten tendas para ele. E iso fai que un lugar que é único se destruya pouco a pouco. Despois, quero seguir recalcando o tema da subida do prezo da vivencia. Para empezar, unha persoa universitaria, por exemplo, que quere estudiar, imaginemos, medicina, na Universidade de Santiago de Compostela, esa persoa vai ser imposible encontrar un piso, un lugar normal, porque os precios están disparatados, porque se hai máis demanda, obviamente sube o prezo do aluguer. O sea que a masificación turística sí fai que suba o prezo da vivenda. Ademais, estes pisos turísticos, que moitas veces non tenen a autorización que tenen que ter, e pasan desapercibidos, só xeran beneficios a determinadas persoas particulares. E isto é, sobre todo, un problema para os universitarios, como dixen antes, que non tenen onde vivir, xa que son incapaces de encontrar un lugar onde estar cómodos no lugar onde máis o deberían estar. Claro que hai masificación turística, pero o turismo, decían os contrincantes que é un problema puntual, isto vai crecendo, isto vai a seguir crecendo. Xa que nos últimos anos, especialmente, podemos ver, se pasamos por a rúa cerca da Facultade de Antoloxía de Santiago de Compostela, hai o centro de acollido peregrino, donde podemos ver unha pantalla onde ponen os peregrinos que van chegando todos os días. Acórdome que cando era máis pequena pasaba con miña nai e facía moita gracia ver cantos chegaban. Chegaban sobre 50, sobre 100.
Hoxe en día chegan máis de 200 peregrinos cada día á cidade de Santiago de Compostela. E isto fai que estén as plazas ateigadas, que haya máis vandalismo e máis incomodidade por parte da poboación autóctona e fai que as cidades perdan a súa esencia. Si, o turismo sigue, o turismo non é puntual, o turismo vai a seguir crecendo se non paramos isto de unha vez por todas. Por eso nos posicionamos firmemente, eu e o meu equipo, de que a masificación turística en Galicia sí que é un problema e que hai que pararla xa para evitar que isto siga crecendo. Moitísimas gracias. Damos paso ahora aos surfistas da Lima coa súa primeira refutación. Boas tardes a todos e a todas. Eu son Lucas Cotelo e vou a facer a primeira refutación deste debate. Quero agradecer a todos os presentes, ao público, aos membros do outro equipo e, sobre todo, aos xuíces pola atención e esforzo depositado en nós. Para comezar, vou repetir e volver os nosos argumentos depositados na exposición inicial. Primeiro argumento: os problemas provocados polo turismo son puntuais e sofren unha magnificación exagerada. Non podemos englobar toda Galicia, xa que estes problemas suceden en ocasións puntuais e lugares tamén puntuais. Claro que hai revoltas, pero como en todos os sitios, e non vamos negar que en Galicia tamén as hai. Como segundo argumento, temos que o problema está na mala educación, non na masificación. Non podemos controlar unha mala educación dos turistas que veñen aquí. Tampouco vamos dicir que todos os turistas que veñen hasta Galicia son mal educados, porque tampouco é o caso. Os nosos compañeiros do outro grupo decían que todos os turistas provocaban vandalismo e cousas en Santiago que non eran medio normales, pero queremos englobar que non todos os turistas fan, senón que é unha parte que ten unha mala educación adquirida. E por último, temos que, como dixo Sofía, que o turismo non é o responsable da subida do prezo da vivenda. Este dato é un dato recollido pola INE. Os nosos compañeiros dicían que sí, que os estudantes non conseguían piso debido á culpa do aumento do UT, pero non. Según a INE, Santiago nos últimos anos reduciu as vivendas de uso turístico e, de todas formas, subiu o prezo da aluguer. Agora, neste momento, no último minuto, antes dos 3, quero dicirles ao grupo dos meus contrincantes que se teñen algunha dúda sobre a nosa primeira refutación. Seguinte, para continuar, quero refutar os argumentos dos nosos compañeros que din que Galicia está sentindo unha perda de identidade cultural. Galicia non está sentindo unha perda de identidade cultural, senón que coa cantidade de turismos que veñen, coa cantidade de turistas que veñen, esa identidade cultural asóciase por todo o mundo e por moitos lugares de España. E moitas persoas de outros lugares van conocer a cultura de Galicia, van a coñecer a cultura de Galicia por todo o mundo. Despois, o impacto ambiental e de sostenibilidade. Quero pensar que cando hablamos de contaminación non só son os turistas os que contaminan, senón que seguramente todos os que estamos neste auditorio haberemos contaminado algunha vez e sen ser turistas de algún lugar. Por exemplo, nós, o meu grupo, o vos e todas as persoas seguramente tamén contaminemos con contaminación acústica de outros tipos. Non só son os turistas os que provocan contaminación noutros lugares. A falta de promoción local que está a desaparecer. Creo que non a xente se muda pola cantidade de turismos debido a que, como decimos no noso primeiro argumento, o turismo é un problema puntual. Esa masificación é un problema puntual e non se pode englobar a toda Galicia. Que algunha persoa váyase nos momentos de festa non significa que haya un turismo exagerado. Hasta aquí a nosa primeira refutación sobre o tema que estamos a debater.
segunda refutación con un xeño de bateo. Eu son Elia e como refutadora de Xeño de Debate 2 quero empezar refutando outra vez, como xa fixo a miña compañera Sofía, o argumento de que hai problemas só puntuais. Nos pensamos que non é así, xa que non negamos que en verán pode haber máis problemas de convivencia entre as persoas de aquí e os turistas, ou tan só cos turistas e os nosos espazos, senón que tamén hai outras que temos sempre. Por exemplo, cantos máis turistas veñan, aparte de que non veñen só en verán, senón que veñen tamén durante todo o ano, tamén queremos falar sobre a perda da nosa cultura, xa que perdemos costumes locais e da nosa identidade, como se observa nos cascos históricos das cidades galegas, como xa dixo Sofía, porque agora vamos, cada 2 pasos estamos vendo tendas totalmente dedicadas aos peregrinos. Ademais, tamén temos outras que, por exemplo, recuperamos algunhas zoas Antes dixeches que tamén os turistas que perdíamos a nosa cultura, pero realmente o que facemos é gañar coñecementos de outras culturas e incluso difundir máis a nosa propia cultura. É certo, pero en moitos casos nos o que facemos é como deixar nun segundo plano a cultura galega para poder meter cousas de outros sitios para que os turistas estén máis cómodos e non pensamos tanto no que temos aquí tradicionalmente. Ademais, recuperamos zoas rurais as cuidamos máis porque sabemos que os turistas van a ir a moitas zoas que nós non solemos ir ao mellor nos ponemos a facer cousas nesas zonas que non son tan importantes e as dedicamos todas aos turistas e non ás nosas propias necesidades. Ademais, no caso da contaminación que falou antes o equipo contrario, é certo que tamén habería contaminación se non houbera turistas, pero se que a fomentamos máis, xa que, como dixo a miña compañera Sofía, hai moitas cousas que fan os turistas que nós, sendo de aquí, non faríamos. Tamén quero aclarar que hai en zonas de Galicia, como vemos no mapa, que a masificación turística é moi abundante, polo cal nesas zoas os problemas que dá a masificación van a ser incluso maiores. Moitas grazas. Para rematar a quenda de Refus, surfista da lengua. Moi boas tardes a todos e todos, os meus compañeiros, compañeros do equipo contrario. Chámome Daniel e son encargado de facer a segunda refutación defendendo que a masificación turística non é un problema origen. Primeiro, gostaríamos volver a comentar os nosos 3 argumentos, que os problemas provocados polo turismo son puntuais e sofren unha magnificación exagerada. Despois, que o problema está na mala educación, non na masificación, e que o turismo non é o responsable de subir os prezos de vivendas. Ademais, vos dixestes que os turistas teñen un gran impacto ambiental na sostenibilidade, pero tan só hai que ir
a un festival ou a, sí, por exemplo, un festival onde vai moitísima xente a ver os seus artistas favoritos, e claro, eles beben e comen como todos nós. Entonces, o que se está facendo é comprar por €1 máis un vaso que se pode reutilizar e que, en vez de deixalo tirado polo chan, como en outros anos, dende fai pouco, pódese comprar por €1 máis, o que acabei de decir, eso, e despois de volvelo, e devolvenche verlo. Entón, eso é, por exemplo, unha cousa onde se pode parar a sostenibilidade e, por lo tanto, o impacto ambiental. Despois, tamén dixestes que a ausencia de produción local que está a desaparecer, que a xente non está cómoda, pero realmente é polo turismo. Realmente iso é polo turismo. Non debería estar claro. En verdade, pode haber outros problemas, como pode ser os problemas entre veciños, non ten que ver nada cos turistas, ou pode ser tamén outros problemas que non ten nada que ver con turismo. Despois da intervención de Lucas, que é o meu compañeiro, podemos dicir que o problema está na mala educación, non na masificación. E non podemos controlar a mala educación dos turistas, non de todos, pero tampouco podemos dicir que se poden comportar de determinadas maneiras. Non podemos dicir que se teñen que comportar como nós queremos. Ademais, podemos volver a dicir pola cultura que podemos expandir a nosa cultura e podemos, en vez de deixala aquí, poden vir outros turistas, por exemplo, no Camiño de Santiago, como dicíades vos, poden vir outros turistas a que coñezan a nosa cultura e levala aos seus países. Non estou falando da lingua, non estou falando da comida, que tamén a gastronomía de Galicia está moi ben, pero tamén podo falar de outras accións e de outras cousas beneficiosas que poden chegar a outros países e a outras culturas. Para rematar, gustaríame dicir que gustaríame volver a citar os nosos argumentos, que os problemas provocados polo turismo son puntuais e sofren unha magnificación exagerada. O problema está na mala educación dos turistas e non na masificación, e o turismo non é responsable da subida dos precios das vendas. Moitas gracias por eso. Como encargado de facer a nosa conclusión deste debate, nos que nós nos situamos como en contra da que a masificación turística é un problema en Galicia. Todos os meus compañeiros e sofistas da lingua pensamos que esta conclusión é moi acorde a que opinamos. Non vou volver a nomear os nosos argumentos porque creo que xa foron suficientes as veces que os dicimos. Si que vou refutar e acabar de concluir os argumentos dos compañeiros do outro grupo, como a perda da identidade cultural. Falábamos antes que os turistas Galicia ganaba cultura e que, inda por riba, expandía, pero que non é só eso. A identidade cultural, cada vez, cuanto máis turistas hai, gánase máis, debido a que Galicia considerase un moi bo sitio para ir de turismo e para disfrutar unhas boas vacacións, tanto por lugares históricos, como a Catedral de Santiago, como por praias como as Rías Baixas ou incluso o patrimonio cultural que é a Ribeira Sacra. Ademais, dixeron que o impacto na vivenda que facía o turismo era moi importante e puxeron un exemplo de a xente que quería ir estudar a Santiago. Nós, como tiñamos no noso terceiro argumento, resultamos un dato do Instituto Nacional de Estadística, que dicía que en Santiago se habían reducido as vivendas de uso turístico e había aumentado o prezo da vivenda.
Este dato vimos que non ten nada que ver o turismo co precio da vivenda de aluguer, e que toda a xente que queire ir a Santiago non debería de botar a culpa aos turistas, porque se reducen non ten nada que ver. Despois, o impacto ambiental. O segundo refutador do noso grupo, Daniel, dixo que estaban se adoptando medidas para frenar esta contaminación tanto polos turistas como por nós, que recordamos que todos contaminamos e non só son eles. E despois, os desgastos e os destrozos. Isto podese falar con o noso primeiro argumento. Problemas puntuais que se exaxeran ata un modo moi magnificado, como por exemplo o bar de Oleiros. Falábase de que había unha gran masificación en Oleiros e despois desa noticia deronse conta de que isto non era así. E, ademais, que hai que recordar que o problema non está na masificación, senón na mala educación. Despois, a sobrepoblación producida. Esta sobrepoblación sucédese tamén en casos puntuais e en ocasións puntuais. Non digamos que hai veces que a poboación debe estar por encima, pero non en todos os casos. Ata aquí a miña conclusión e moitas gracias a atención durante o debate de todos e todas. Para rematar, escribí debate 2, vamos a conclusión. Hola, boas tardes a todos e a todas. Hoxe estamos aquí para debatir sobre a masificación turística en Galicia. O noso equipo defende que sí, é un problema. Como ben comentaba a miña compañeira Sofía na primeira argumentación, dicía que ao día chegaban 200 peregrinos en 2024, por exemplo. O problema disto é que non sexa puntual, senón que a etapa na que veñen os peregrinos é durante todo o ano, non é nin en verano nin en inverno. Por lo tanto, estamos falando dunha clara masificación turística. Se queremos que Galicia siga sendo un destino atractivo e habitable, debemos recoñecer que a masificación turística é un problema real que afecta tanto ao medio ambiente como á calidade de vida da poboación. O turismo excesivo provoca a degradación dos nosos espazos naturais, a subida dos prezos da vivenda e a sustitución do comercio local por negocios enfocados únicamente aos visitantes. Ademais, colapsa os servizos públicos e transforma lugares emblemáticos en escenarios onde a cultura local disminúe para satisfacer os turistas. Non estamos en contra do turismo, evidentemente, senón dun modelo sen control que pon en risco o futuro do que é noso. Galicia necesita un turismo sostible que respete o equilibrio entre visitantes e residentes. Se non actuamos a tempo, corremos o risco de converter Galicia nun destino explotado. Moitas grazas.